Cabo da Cruz conquistou as bandeiras de bateis masculina e feminina Concello da Pobra. O Club de Remo Puebla, Náutico de Ribeira, Esteirana, Rianxo e Muros conseguiron tamén subirse ao podio nas diferentes categorías. Febreiro despediuse con remo na Pobra do Caramiñal. As augas que bañan o Porto pobrense foron este sábado o escenario onde se desenvolveu a sexta xornada da Liga Galega de Bateis, coa disputa da sétima bandeira Concello da Pobra. Unha ducia de equipos do norte de Galicia participaron nesta regata na que Cabo da Cruz volveu a dominar. Na categoría Levín feminina, o batel vencedor foi o da Esteirana A, que superou por 8 segundos a Cabo de Cruz e por 9 a Celeiro. Sen embargo, no masculino o triunfo foi para Puebla, que entrou un segundo antes que Mugardos e a 9 de Rianxo. Tamén hubo mixta na que gañou Ares, Rianxo foi segundo e Cabo de Cruz terceiro. O infantil feminino estivo dominado por Cabo da Cruz A, seguido de Puebla, e pechou o podio Cabana Ferrol A. No masculino, o Puebla A levou a voz cantante, Cabo da Cruz A rematou segunda e Cabana Ferrol terceira. E na mixta, o triunfo foi para Ares, seguida de Cabo de Cruz e Mera. Cabo da Cruz A foi a mellor embarcación no cadete feminino logo dunha gran loita con Cabana Ferrol, quedando Mugardos no terceiro lugar. No masculino, os ferroláns ocuparon os dous primeiros postos e Puebla firmou o terceiro mellor tempo. O xuvenil feminino caeu para o Cabo da Cruz A, que se impuxo con marxe a Esteirana e a Muros, mentres que no masculino o mellor batel foi o Boiro A, que rematou por diante de Mugardos e Puebla. Cabo da Cruz venceu na sub-23 feminina ao superar por 5 segundos a Ares A en 26 a Ares B. Os crucenses tamén se impuxeron no apartado masculino por diante de Puebla e Náutico de Ribeira. A última categoría en disputarse foi a absoluta. Perillo tomou o mando na feminina e non o soltou. Cabana Ferrol foi segunda e Cabo de Cruz terceira. Mentres que no masculino os crucenses foron os máis rápidos, Perillo acabou no segundo lugar e Narón pechou o podio.